O teatro non ten sentido sen público. O teatro é a arte do presente, e cando estás en escena ou cando estás interpretando, non podes estar máis que no presente. E iso para min é o veleno do teatro. Este espectáculo especialmente tamén construese non só co que nos damos dende a escena, senón coa bagaxe persoal de cada unha das persoas que estea en cada unha das butacas, porque vai ser diferente o que cada quen interprete aí.